O Consello Municipal de Deporte de Poio vén de recoñecer o Motoclube A Rosa dos Ventos co premio especial Poio Móvese. Destaca do colectivo o fomento dos valores deportivos. Colleunos totalmente por sorpresa o premio, e ainda que realmente, bueno, non se fan as cousas no Concello precisamente por medallas, nin por premios, nin nada, pero, bueno, entendemos que o Motoclub realmente está moi agradecido, non, polo premio, porque, de alguma maneira, é como que recoñecen o teu esforzo durante anos, non? Tamén serve como agradecemento á súa implicación co municipio. A ver, o obxectivo é que cada ano, por exemplo, conseguir que Poio se convirta nun fin de semana no punto central das motos de Galicia, non? Como levamos neste ano 10 anos prácticamente facendo, e despois, durante o ano, pois se fan o mellor charlas de seguridade vial para colexios e institutos en colaboración con corpos e forzas de seguridade, se colabora con outras actividades deportivas, tanto de outras asociacións como do Concello ou de algún estamento público, e máis ou menos é o que mantemos, digamos, o nombre de Poio no mundo das dúas rodas e colaboramos co deporte en Poio. Este ano a concentración que celebran todos os veráns cumpre o seu 10º aniversario. Pero antes desta cita, a Rosa dos Ventos, que agrupa a unha vintena de afeccionados ás dúas rodas, anuncia sorpresas. Ahora, no futuro máis inmediato, vai haber sorpresas en Poio co tema de Dende a Rosa dos Ventos en colaboración co Concello antes da concentración de motos, que será como sempre, como todos os anos en xullo. Sí que vai haber varias sorpresas que a día de hoxe pois, non podemos tampouco comentar moito, se irán sabendo daqui a xullo, se van a saber todas, e despois o obxectivo principal é o 10º aniversario que salga por todo o alto, non? Poñer toda a carne do motoclube, toda a carne no asador para que sea por todo o alto. O premio será entregado na Gala do Deporte Poio Móvese, que se celebrará o 15 de febreiro no Centro Cultural Xaime Illa de Rasó.